Xa están en marcha as festas da Milagrosa. As festas deste popular barrio de Lugo tiveron unha pregoeira de luxo, a alcaldesa, que é veciña da zona. Se poden denominar antesala do San Froilán, que son as festas pues, espectaculares, con máis de 50 anos de tradición, que a xente vive moitísima e que, a pesar de ser unhas festas de barrio, creo que é unhas festas na que se implica toda a cidade, pues, a verdade é que estou tremendamente satisfeita, orgullosa, emocionada por ser a pregoeira das festas do meu barrio, da Milagrosa. Tras a lectura do pregón, a Comisión de Festas homenaxeou a veciños destacados pola súa contribución ao barrio. Este barrio é un barrio humilde, un barrio trabajador, un barrio moi bueno. Nosotros tuvemos 30 e pico de anos co negocio. Non falei aí, quería dar un agradecemento a todos os veciños. A Milagrosa é un barrio de xente traballadora que tamén sabe gozar da vida. A Milagrosa, pois sí que é importante en Lugo. Pola súa actividade comercial, polo seu dinamismo, creo que a Avenida de Coruña ou a Milagrosa pois, é un barrio pois, fundamental para Lugo. Eu creo que os veciños da Milagrosa merecen unhas boas festas. As festas da Milagrosa son das de máis sona de Lugo, pola calidade das súas orquestras. Lo que máis me gusta se vengo aquí é ver as orquestas. O programa inclúe música, baile, actividades deportivas e religiosas. Eu vou quitar a Virgen o domingo. O domingo quita procesión. Bailar, me gusta bailar, pero sou moi bella. Entonces non me quitan a bailar. A primeira xornada atraeu veciños e visitantes. Non é a primeira vez que me coincide bien para venir, porque antes trabajaba e non me caía bien. Me gustan as orquestas e quero venir a verlas todos os días. Todos están convidados a gozar destes festexos nun dos barrios máis característicos de Lugo. Que quero desde aquí invitar a todo o pobo de Lugo que veña a disfrutar e a recordar aquí a súa nenez que moitos pasaron por aquí. Ata o 6 de setembro, a Milagrosa será o grande punto de encontro e celebración da cidade de Lugo. Boas festas e viva Milagrosa!